Hola, bos días. Hola, bos días. Podesme dicir como te chamas? Eva Barreiro. Vale. Vouche facer unhas preguntas sobre os galegos que iban a Castela. Bueno, pois podo contarche algo do meu irmão. Foi a Castillo o primeiro ano no 1957. E iba chamábanlle de rapaz, atándolle os seitureiros, que o sol era moito, o traballo tamén, e a comida non era gran cousa. E dormían á noite nos palleiros con palla, botaban a palla no piso e dormían elí. Ducha non había, simplemente se lavaban un pouco e a ducha facíana cando algún festivo non traballaban, senón traballaban sempre. Con cantos anos foi teu irmán? Pois o meu irmão foi con 15 anos. Cando veu, contouche pois por que non se podían duchar ou como o que facían ali? Si, contou que, claro, non se podían duchar, que como traballaban de sol a sol, viñan, pois, moi cheos de calor, moi cansados, simplemente se lavaban un pouco e acostábanse si. Bueno, non había comodidades para facelo. E as xornadas de traballo eran moi longas, non? Si, a xornada era antes de nacer o día, xa estaban na finca e cando regresaban era noite. E canto diñeiro podían traer? Pois aquel ano igual non trouxo moito. Non recordo ben, pero a mellor de 3 a 4 mil pesetas, máis non. 4.000 pesetas serían ahora 24 euros. Si. E cantos meses foi? Pois marchaban un pouco antes do final de junio e regresaban polo Santiago, máis ou menos, ou despois do Santiago, que era o 25, un mes ou un mes e unha semana, ou así. E cando regresaban, como volvía de aspecto? Pois meu irmão naquele momento volveu moi mal, porque viña pois coxo das pernas. E a eso chamabanlle tolleito, si ou non? Si, chamabanlle tolleito, exactamente, si. E po seguinte ano volveu? O seguinte ano volveu, pero xa foi millor porque xa conocía o traballo, xa sabía como era aquelo, entón trataron de mirar as cousas de outra maneira. E en que medio de transporte foron a Castela? Pois foron a Castela nun tren que non sei explicar. Vale, moitas grazas. Non hai de que, moitas veces.